montañesa. Muiñeira montañesa, nunca vi unha muiñeira tan sincera como esta. Ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Poche falar mal de min, aquela homo contou, sempre quixen ben e quero a quen me desenganou, sempre quixen ben e quero a quen me desenganou, Teño unha erva na horta que rebenta polo pé. Tamén tía reventar por decir lo que non é. Tamén tía reventar por decir lo que non é. Ai la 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 la, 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 ai la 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 la. O que ben quixo algún día, se o querer ten afición, sempre lle quedan abajo dentro do seu corazón, sempre lle quedan abajo dentro do seu corazón, Quero cantar esta arleda que a tristura non fai ben, Inda non vin a tristura dar de comer a ninguén, Inda non vin a tristura dar de comer a ninguén, Ai la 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 la, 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 ai la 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 la. Muiñeira montañesa, nunca vi unha muiñeira tan sincera como esta. Ai a la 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 la, ai a la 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 la. Muiñeira, muiñeira, montañesa, muiñeira, muiñeira, montañesa, muiñeira, muiñeira, montañesa. Eu son Mos, dende Jalisandheimer. E hoxe imos xogar chisquiño máis aquí a Dark Souls 3. A ver a onde chegamos. Onte, se lembrades, vencimos o xefe culón. Bastante sinxelo, a verdade. Moi ben, farón. Ui, va. Espera, que me quedou aquí aberto. Ai. E puxen un botón, a ver se funciona. Gallego. Vale, agora sí que sí. Porque a cousa é que se non fago isto cando o xogo está arrincado, cargado, non carga ben as mortes. Vale, a ver, aquí había un. As minhas almas quedaron... Mira, dende aquí míranse. Podría baixar directamente e ir cara lá. Acabame de dar almas, alguén morreu. Boas, Antón. Ainda que non foi baixo a miña supervisión. Ei, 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 que vos pasou?
Joder, ¿cómo comenzamos, no? ¿Por qué hay muertos, eh? Hostia, vale, sé por qué hay muertos ahí. Fora. Unha porta. Esa espadona que te estoy. De carallo sacaches. Más grande espada que a ti. Vale, ten pinta de que o camiño é por aí. Así que vou ir... Iso non se rompe. Vou ir cara arriba para poder recoller as miñas almiñas. Escudo de tabuas. ¡Hostias! ¡Hey! ¿Dónde puedo lanzar? ¡No! Cago en Dios. Y se me merda, claro. Así a gusto. Para ti. Vale. Vamos de nuevo. Uy, ¿por aquí qué hay? Por aquí no hay nada. Debe ser para chimpar de arriba, Tiki, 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 tiki. Hijo de puta. ¡Cúrate! Ahí. Ah, sí. A ver. Kitty, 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 kitty. Kitty, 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 kitty. A ti. Vale. Estaba mirando que esos dos no me vinieran detrás.
Vamos outra vez. Me está lanzando en verdad. Tantos problemas que me deu para non facer nada. Hostia, mira como quedan espichados na parede. Vaite, vaite. Oso de regreso. Coso de regreso non perdo as almas nin nada, non? Era outro morreu. A ver, espera. Isto sabía facer. Ioia. Parkour. Tremendo capitulazo de The Office. ¿Iso é un señor morrido? Vale, este a casa es... Vale, se siente esto. Este é o camiño novo que teño que ir. Vale. Pero... Uy. Escudo redondo caducio. ¿Qué rayo isto? Pues, hombre, por estar non está mal. Pero... non ten ninguna propiedade así chula, non? Pois non. Non ten moito... Mece, é un escudo normal. ¡Hostias! Na por riba fixo-me sangrado. Tan preto pero tan longe. Vou a mirar... Porque... ¿Aquí onde estaba o cadáver que dicía se estaba vivo ou estaba morto? Onde carallo estaba? Porque por aí tamén ten que haber algo, supoño de huevo. Vale, vamos facer entón unha cousa. Vou volver á fogueira. Vou volver á fogueira, vou subir de nivel. Ti que, non te aburres? Ei. Hostia, que non me quedan. Bueno, pois despois falamos.
Mándame un WhatsApp o algo. Ah, mira, ahí estaba muerto. Hostia, que somos ring. Son inmortal, son inmortal. Hala, a mamala. A viaxar. Antes de nada, vamos a falar con este homiño de aquí. Ah, just wasn't he? Reforzar armas. 6, pídeme. Cabrón. Reparar equipo. No tengo que reparar nada. Maravilloso. Distribuir esto está. Vale. Pretty be careful. A ver, señora, contame cosas de contar. Subimos de nivel 13, 16, 19, 21. Es decir, faltame un de destreza. Farewell, Ashen. Y contasme algo nuevo después de matar a ese. Well, you're not guess me. I mean, we don't you? Me he hecho una gracia. ¿Algo nuevo? ¿No? Vale, vou facer unha cousa. Llamar fragmento de oso de cinza. E iso é outro, non sei exactamente que teño que facer cas almas. Se as teño que consumir, se as teño que deixar, nin que carallo teño que facer con elas. Aquí onde estaba outro. Vale, quero facer unha cousa. E si, xa sei que aquí foi onde estiven eu onte, etcétera, etcétera. Pero xa me coñecedes. Joder, ya está bonito ir a un lugar xa familiar, eh. Hostia, como me chiró, quería poñerme... Quería poñerme aí a facer o parvo. Cabrón. Susto na porta, pero non me avisou. É cousa miña ou de repente aí o xogo quedou como medio... Foi máis rápido tamén. Está indo... 59 frames. Sí, vai uns 59 frames. 60... 60, 59. En principio vai bastante estable. ¡Hostia! Que non me acordaba de ti. Vale.
Estou mirando agora o mensaxe de novo de Antón de tan preto pero tan longe. E mirando por onde estou indo, pois un pouco sí, Isto será cofre ou será... Escudo de águia de prata. Maravilla. Escudo de águia de prata. Estou escoitando ruidos. Agardo que sexan ruidos dos de abaixo e que non me este subindo aún por aquí. Hostia, este escudo é bastante mellor, xa, E que fai este escudo? Decir, de momento penso que non atopei ningún dos que me dá cousiñas chaches. A ver. Que sai o fulano que lle quero tirar unha bombiña ou algo. Ese o cadelo. Hostia, matei os dous. Vale. Ainda me debe quedar algo máis. Aquí abaixo penso que hai un. Aí está. Eu estou escoitando xente. Fragmento titanita, maravilloso. Non hai nada máis por aquí. Ah, vale, o que estaba escoitando é o gordo este de aquí abaixo. Vale. Ah, por certo. Que vos non o vedes pola cam. Pero... non a vedes tampouco porque non se está capturando, claro. Que é unha venta externa. Pero estou mirando... Ui. Os frames que ten o xogo en cada momento, iso. 60 como rochas, vamos. Hola, cadelo. Cadelo. Chave da celda. A celda de outro fulano. Como carallo se chegaba a talo? Tesoro diante. Como carallo se chegaba? Vamos a matar a este, xa que estamos. Por farmear un chisco. Carallo, ese son. Aquí vai outro para baixo. Aquí.
Ah, vale, xa me lembro onde está. Hostias, pero agora... Uf. Acabo de lembrarme de que ese son. Uf. Peña, hasta luego. Hostia, que venga por min. Si fago un rollo. Todo pensado estaba. Estaba todo pensado. Hostia, agora xa podo subir a arma. Estaba todo pensado. Que vos diga. E outro fulano estaba por aquí. Bueno. ¡Huevo! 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 Ahí está. Isto é un saber por onde carallo se entra. Aquí quedaron moitas cousas por aquí sen abrir. Pero bueno. Tiki, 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 tiki. Demasiado tiki, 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 tiki. ¿No me das nada? Pues no. Aquí non había uno, efectivamente. Ah, sí que había aquí unha mensaxe que poña cuidado cas esquerda, non sei que. Se me aburda. Nin idea de que é isto. Tiki, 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 tiki. Oli. Ti es bo, es mal. Pareceme o de los otros, no. El orfanato. Ah. No, you're from far. You must be remarkable. Below the high wall is a musty, not the home of any lord. Just an old woman, please. I'm not asking for... I'll be sure to repay... I may be a petty... What do you say then? Very well. Okay. I am Grey Rat of the... give this ring to old Loretta at the base of the high wall. Do it. Teño que darlle isto a Loretta que está na base do gran muro. Será a señora que me deu as cousas? Supoño que sí, non? Porque só coñecen aquí un NPC. E o cabaleiro. Escoito, pero non sei onde está. Bueno, a ver. Antes de nada, vamos a viaxar aquí. Vamos a mellorar a arma. Just what neat. Ah, joder, teño 5, faltame un. Que un diola. Prithee, be careful. Welcome must be. Pues very subimos un nivel, authentic. aproveitamos, ¿eh? O sea que estoy por aquí. Faltanme 5 centos, no me jodas. Farewell, Ashen One. A ver, May the flames que sí. Inventario.
Quería usar varias, non quería usar unha só. Isto dame 100, non? 200. Cantas precisaba? Welcome. Very well. Then taken. Vale, quédanme... Ah, pois con unha mediana desas e outra tal Farewell, Ashen. debería chegar. É dicir, cunha destas. Non, cunha destas só non me dá. Con outra destas. E outra destas. Debería sobrarme 10. Welcome. Very then taken up. 12. Farewell, Ashen One. Viaxamos. Vamos onde a fulana aquela, a ver. A ver se esa loreta da que están falando. Acabo de pegar un ronquido peluche que pensei que era Apu chorando. Increíble. Cabrón. Vale. Tiki, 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 tiki. ¿Y ahora qué? Entrades por aquí un cacho de titanita. Vente, vente. Vente iso, vente iso. Cabrón. A ver, que no te estoy cogiendo bien. ¡Hostias! A ver, que teóricamente tieras o sinxelo. Non me jodas. Pois se ti me diches así, como chegue outro, a ver que me fai. Iso vai me enfadar. A ver, vente para aquí porque estás subindo e baixando seguido por aí e estás me mareando. Está, ¿no? Iba a loitar agora contra o señor ese tenebroso que está aí, pero con estos como que me dá un pouco de medo. Oli, ti es Loreta? What is wrong? Are you not a Lord Seeker? Is this not the call? Pois non. Que carallo Loreta entón? Veña, vou tentar. A ti. A ti. A ti.
agora estos viríame señal, feito. A mellor tiña que ter feito esa estrategia cando tivera máis vida para poder facerse. Entón a loreta esa ten que andar por aquí. Dixo que debaixo do gran muro había unha vila chea de merda e que aí estaba Loreta. Puñetera idea. Loreta. Loreta. Pantanos de desertor. Loreta. Ah, por ahí, Loreta. Vente para acá. Vente para acá, para acá. Que fago neste mapa? Fun a liberar... Ui, va. O fulano da celda. E agora estou buscando unha tal Loreta. Que non teño nin idea de quen é nin onde está. A ver, eu os estos quería reservarlos para o outro muñón. Se os teño que gastar con Bosco, pois pouca cousa fago. Loreta está no seguinte. Non, pagas iso co escudo. Vale, eu diría que enfrontarme ao fulano este só con estos é bastante arriscado. Así que non o vou facer. Os pés do muro. Dixo que estaba os pés do muro. Ah, non, dixo que estaba na vila. Dixo, está na vila, nunha vila chea de merda que hai baixo os muros. Ou algo así. A ver, se me poñe a ver... O anel dirame... Anel de lágrima azul.
Pues nada. Imagino... Intenta sacrificio. Estás de broma, ¿no? Por aquí Loreto no creo que esté. Vale. Pasa Vilanteira, coitelo. Por aquí Loreto non creo que esté. Porque aquí o único que estaba era o fulano ese de aí. Aquí están os cans. Esa está. Aquí non hai Loreto. Dragón diante. Loreto debe estar na vila. E tirando non chegui onde ela. Tiki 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 tiki. Chupito. Vale. Aquí vou baixar e vou ir un a un. Hostias, o que se mire aí abaixo é o que me queda de... Que maravilla. Acabo de fixarme que teño a durabilidade da arma no hub. Maravilla, maravilla. Fragmento titanita, maravilla. Agora xa podo subir a arma. Non vou vencer a todos estes de novo porque me dá bastante preguiza. Así que me meto por aquí. Agora baixo mellor. Vale. Vale, ti tes pinta de ser Loreto. ¿Loreto? Hora da lingua. Loreto. Indicando este xogo se convirtió en un... ¡Cabrón! Un Resident Evil. No se abre por este lado.
Non me gusta ese home, por que ten os ollos vermellos? Vas a dranciño. Vale, pues no era para tanto. ¡Hostia! Vais hai outra. Eu pensei que estaba collendo un camiño curto alternativo, pero non sei se ao final sí que era por aquí, Imagino que ao final está me levando... ¡Hostias! Imagino que ao final están me levando os dous ao mesmo sitio, pero... A cousa é... Se aquí se non hai máis nada... Como carallo entro aí? Ah, vale, por ahí. Vai a atacar algo, baixar, ¿no? Guerrero da luz soar. Hora da sopa. Intenta fuxir. Sopa de estos. Látigo. ¡Ey! Vamos a elevarnos ben. He hecho unha risa. Por aquí imagino que era donde estaba... Sí. Este hay que mirar de arriba. Titanita, maravilloso. Dale moita gracia, fulano. Me cago en Dios. A ver, espera. Gracias, Yago. Hola, Raid. Benvidos todos os que vides con él. Agora vos fago caso. Está aquí o señor párroco diciéndome non sei que. Vai me dar.
Non foi orgullo? Hostias, perdón, joder. Perdón, Anso. Que pensei que fora recuncho. Star Souls tamén está cabrón que te engane e te tire algún foso con inimigo. Imagino que si non, que os chamaba Parche ou algo así. Imagino que si, están todos, ¿no? Non vale os cascos como sombreiro? Eu digo que si. Boas. Sortas mano verde, que tal? E agora teño que chegar outra vez ao talón. Dame bastante preguiza. Gracias polo seguimento, Sortas Mans Verde. Había un gorro e non o vexo. Despois de dou 8 cartos. Hostias, que non está morto. Ya non teño ningún sombreiro por aquí. Ui. Ah, non, é un becho sempre máis. E por aquí non hai nada máis, non? Despois vou cochar. Ah, no, por aquí eu metíme antes. Fragmento titanita, maravilloso. Mira que me deixaba eu atrás. Antes por aquí non entrei. Me cago en Dios. Ey. Vamos fuera las cosas. Tranquilidad. Vale. Es un pouco me. Para ti. Para ti. Mira as miñas almiñas todas. Pero este carallo a onde chega. Vaime dar, vaime dar. Titanita, maravilloso. A ver, ¿qué hay por aquí? Ah, por aquí fui por donde subí. Gracias por el seguimiento, Crybaby. Crybaby Bang. Baby, baby, baby. Es una hora de Justin Bieber. Estás me facendo cantar Justin Bieber. ¿Por qué me fas iso? Vale, por ahí. A ver si me sale bien. Yo. Aquí, filho de puta. Fogueira.
Vale, vamos a ir a... Vaya. Vamos a ir a... subir a arma. Y ahora se apoda. Baby, baby, baby. Saca sombrero no teño. Póñome a camiseta do Celta como se fuera unha quilap desas. E xa está. Tiki, tiki. Por lo menos en inverno, que isto no verán. Just wasn't it? Reforzar arma. Ten cuidadiño co que dis. Fragmento grande de titanita. Vale, non teño nada Pretty be máis. careful. Tiki, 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 tiki. Welcome home, speak then. Very well. Then touch take Nari. Farewell, Ashen One. Ese foi o que derrotei xa, non? E aquí non debería estar... Este de aquí... No, este non é. É este de aquí. Ludleth o exiliado. Hostia, Bloodborne. And fast on the... Then these red eyes. Ah. Use them to pillage embers. And briefly, what else are unkindled at? Ok. Tiki, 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 tiki. Con este xa falei. Aquí está o meu amigo. Oh, hello, and in one piece. Whatever traitors Dodd asked me. Que obxeto este tío? Ascuas. Bomba incendiaria. Máscara de ladrón. Imagino que iríame mellor unha armadura de coiro ou algo así, non? Dar oso de Loreta. Heavens. Thank you. Almost a relief. You can keep as... You can keep the as... Goodbye. And stay safe. Oh, this place is a bore. What good is thievery if... E non debería haber outro fulano máis. Eu liberei a 2. Ten que andar por aquí. Por algures, ten que andar. Ah, pues nada, volvamos. Viajamos. Uy, joder, qué calor da isto. La madre. Vale, o que vou facer agora é seguir o camiño que tiña antes. A ver... Imagino que me levara ao mesmo sitio, pero bueno.
Fora. Tiki, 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 tiki. Por aquí. ¡Ey! Para adentro. Vale, aquí está outro fulano co espadón. A ver. Me cago en Dios. Menuda comitiva esta. ¡Bombardeo! Tanto. ¿Y quién carajo es? Espera que bebo. ¡Espera que bebo! Pesado los huevos. Por aquí non hai nada máis. Vale. Estou pensando se enviar lle din outro oso. El pensa que está Loreto morrida e realmente Loreto non está morrida. A ver, vale, aí está o meu amigo cura. E que non teño nin idea do atallo que collín antes onde carallo me levou. Porque preto de aquí non parece estar. Bueno, vamos a ir a igrexa esa. Podes cambiar a fonte de letra do chat. Nah, eu non fago ningún tipo deses cambios artísticos. ¿Dónde vas? Vas, Fred, por cierto. ¡Ya! Me cago en Dios. Titanita. Mira que bueno, agora Titanita xa non me vale de moito, pero bueno. Vale, aí hai dous deses abrazafarolas. E hai obxetos polo medio. ¡Hostias, un can! ¿Can? No, toque los carallos.
Vale. Hostia, pues sí que se parece un pouco Comic Sans, Antón, pues eches Comic Sans como tipografía do chat. O de aí arriba vaime lanzar merdas. Agardo que por... Uf, maravilla. Non sei exactamente como funciona iso de que de repente se enchan os estos. La gran árbore corrompida, agárdate. Non sei que callo me estás dicindo. Non se abre por este lado. Maravilla. É dicir que era por onde fora eu antes. Entendo. Recórdame cando os profes de máis de 50 poñen os powerpoints para facer máis. E ti porque és moi novo. Pero a época desta de facer PowerPoints con ir poniendo en cada título de cada rollo unha letra distinta destas dos de Microsoft. Uy, mira cantas cosas hai aí abaixo. Que se baixará por aí, supoño. Hostias, que pensé que non me podía lanzar esa merda. Carallo, un serrucho. No me jodas. Que me deu sin querer. ¡Hostias! Vamos outra vez. Aparte boa, me que cando... Cando me aburra de estar pelesando con estes, pois xa teño outra fogueira activada. Vale, agora vais aquí outro parvo. Aí arriba haberá algo. De todos modos non sei como subir. Pero por abaixo hai camiño. Por abaixo hai camiño. Hai camiño e hai cousas. No. Pensei que caía.
Vale, isto é... Isto que carallo é? Porque estaba pensando que era Casucha que mirara antes, pero no. Vale, ten que haber unhas escaleras por aquí que non estou mirando. Ah, amigo. ¿Ahora qué? Aha, welcome. I am caught a crow in his... But here we are. I hear the care to learn some... Veña. Most wise. To reiterate the pleasure. Non teño moito interese en aprender piromancia, pero bueno. A ver. Vale. E agora teño que ir por aquí. Aquí están as miñas almiñas todas. Aquí está o cadelo. Eu pensei que isto era a casucha que estaba vendo antes, pero non. Hostia. ¿Qué lle pasa a este home que se alcantarías e as ratas? Me cago en Dios. Vale, primeiro vamos. Ya, recupero as miñas almas. Volvo para arriba. Collo os obxetos que tiña no outro lado. E volvamos onde as ratas. Vale. Vamos para arriba de nuevo. Vamos ahora a esa zona de ahí. A ver qué hay.
Espera, que me... É mellor pelexar contra eles dun en un, Eu opino así. A ver. Por aquí... Ah, mira, se veño por aquí, ni siquiera me fago de no caer, ¿no? Maravilla. No hay nada. Pensei que estes cabrones non marchaban de aí. Non se quedou enganchado. Fuches pola esquerda, xa. Por onde? Por aí. Está pechada a porta. Oye. Vente para acá. Mais á esquerda. Non sei do que me falas. Imagino que das ratas levarame ata aí abaixo. ¡Hostias! Joder, mira, saque, colega. Aprende a facer unha puta cámara decente. Merda, non quería facer iso. O que estou vendo é que estou dando marcha atrás e mirar. Nunha destas vou caer. O me voy a atacar un inimigo por detrás. Joder. Para que me den basura. Anda, que pariu. Cada vez é máis diante deles. Hostias. Pensei que isto remataba aquí. Que carallo foi ese? Emboscada adiante.
Pasa que eu estou acostumado a que o Dark Souls é un xogo lineal. Lineal as pelotas. É dicir, estou nunha zona, todavía teño aquí as catacumbas estas, hai máis por aló. Pedazo torrente, non che digo. Todavía teño da vila para vixiar, o sea, para revisar. Ya empezamos. Se ha estado viendo Viro. Vale, agora tiven algo de sorte. Por certo, teño que ver. A basura, que carallo, Vale. A ver, ¿qué carallo hay por aquí ahora? All you faceless undead, behaving as... no matter. If you've any Carallo, sense, sí. you here, in this land of hollow, if like the others, you'll then go on ahead. You'll face death. Enough death to leave. Yeah. ¿Qué es un boss esto? ¡Hostias! Qué ganas de ir a mí se me dieron de repente. Oh, pardon me, I was absorbed. I am Siegwart of Katarina. Este no estaba muerto. To be honest, I'm in a... Have you ever walked near a white birch? Oh, well, if I'm not... Whoever it is, I'm sure. But I have to find this lift. Oh, well... Vale. Antes de meterme por aí, que podría estar ben, por certo, aquí a unha fogueiriña, quero ir ás cloacas. Estánseme acumulando os sitios onde ir. Que susto me deu ese.
Ilusión diante, supoño que se refire a iso. Fora. Pois non era para tanto. Ah. Mira onde estou. Vamos a subir nivel. Que, Freddy? Para ir a destreza, ¿qué armadura me recomiendas? Welcome, host. Very well, then taken. ...19, 20, 21, 22... 13, 16, 19... Eu nunca soy a dar sus 3... 19, 22... 13, 16, 22... Farewell, Ashen One. Quedan 1000. Pois para 1000 xa os estamos agora. Elden Ring, sí, 200 horas. A ver, pero imagino que será algo parecido, ¿no? Then taken. Ou ti vas a forza? Farewell, Ashen One. 213. Vale, vamos aquí e vamos a ver... Tentar se llama pasear co cabalo. Este non sei agora, seguir. Non, mira. Vou a explorar a vila. Porque non sei que me dá. Que o do ascensor ese vai ser onde está o boss ou algo. Así que vamos a explorar a ver qué hay por aquí. Está falando diso, teño... Anéis que poñerme, ¿no? Esa está. Bueno, co cabalo non, se dá pasear co cabralo. Eu quero xogalo, é dicir, o Elden Ring. A ver se este ano
consigo xogar a él. O que pasa que... Bueno, Elden Ring pódese dar ben para iso. Dios, tío, se acaba de ser iso. A iso que dicía outro que estaba disparando de arriba. Carallo, me disparan. Me sigue a darse. Así me gusta. Bueno, xa está, xa pasou. Por aquí arriba hai algo? Non hai un cara hecho. E aí había máis cousas. O mellor tería que ir primeiro a reventar o outro antes de pasar por aquí para poder facelo ben. Pode ser, pode ser. Non vos digo eu que non. Sano. Pois bueno. Bueno, polo menos o perdín 700 almas. Ya está. Ata que morre 69 veces non vou para a cama. Antes logo, 65. Bueno, non quedan moitos tampouco. Ahí está o que buscaba. Cabrón. Bueno, ti ségueme se queres.
¿Y as mías armas onde carallos meteron? Ah, están aí arriba. Por algún motivo puxeron aquí arriba. ¡Métete para adentro! Vale. O de saltar todavía levo medio regular, ¿eh? Iso non me axuda nada. Y vaya vos. Vale, a ver. Tiña que tentalo. Isto vai ser unha emboscada, pero que flipas. Claro, todo. Vale, esta porta é aquí. Efectivamente. Esa morte picou. A que me caen eu só. Isto ten pinta de ser un boss. Ah, vale, entón xa conectei todo. E a fogueira está por aí. Pero isto ten unha pinta de ser un boss, pero que flipas. Un boss moi bonito, pero ten unha pinta de ser un boss isto que flipas. ¡Hostias! Le tiene que dar más pelotillas esas de ahí. Efectivamente, tiene que darle unas pelotillas. Aquí. Me cambio y revento las pelotillas. ¿Qué? ¡Ey! ¡Respétame! ¡Ay! ¿Y ahora qué? Au.
Me aguantas agora. Ah, dis antes de morrer. Sí, porque teño o anel que me fai iso. É dicir, teño anel que cando estou chegando aos últimos rollos de vida, como que aguanta máis. Cando miras ti que de repente empeza a brillar en azul, non é que me este convertindo en ultra instinto, senón que está o anel aguantándome a vida. Ui. Ese objeto? Ese objeto consigo por aquí. Por aquí no. En la garra de lume. Bueno, perdí 1000 y pico almas, pero consigo un anel de lume de no sé qué hostias. A ver. Aumenta ataque de lume, pero reduce absorción de daño. Vale. Se o entendo ben, sírveme para tanquear, ¿no? O que pasa é que os ataques de lume vou nos levar un chisco peor. Non é con Bosco. Non é contigo tampouco. Non me dispares merdas. Non sei exactamente. Porque a primeira parte sinxela de todo. A primeira parte non ten nada. E aínda se tivera bombas incendiarias, aínda sería máis sinxela de todo ya. Pero de abaixo... El reventamiscos enemigos, vale, igual. Es necesario dar vueltas. Ah, teño que darlle nestas pequeniñas que por aquí. Decía eu. A ver, imagino que terá máis... Vale, ten aquí nas mans.
Ben aí, no lombo. Cabrón. Vamos a subir nivel. Y vamos a ir a la merda esa do ascensor. Welcome home, speak. Very well, then touch taken. Let these souls withdrawn from their vessels 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. E quedanme 700. O 700 aqueles que perdín para subir un nivel máis. Farewell, Ashen One. Bueno, mellor 700 puedo conseguirlos vendendo merdas. ¿No? A ver. Dar ciencia. Gracious, let this ash. I only hope these are. No sé qué acaba de pasar, pero ok. Vendemos objetos. Vendemos objetos. Vendemos objetos. Vale. Vendemos. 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 4.200 precisaba, ¿no? ¿Cuántas tengo? Gracias. Este no tengo fuerza siquiera para poder levarlo. Vale, esto bueno vender. Que me fai falla. Isto teño que verlo ben. Sombreiro de clérigo. Isto teño que ver ben. Isto podo vender o que teño dous. Isto vendo, que teño varios. Ashen One. Welcome, 4.200 precisaba. Ainda me pasei de todo. farewell, Ashen. Vale. E agora teño que ir... aquí. Teño que ir caralo. Oi, va. Bueno, agora xa está.
Vou a pasar de todo e vou ir correndo cara ao ascensor. Bueno, no. A ver. Ah, bueno, por lo menos deixaronme máis ou menos preto. Merda. Bule dai. Mira, mijo, eso está aquí un recado. Non veñas, vai baixar, ¿no? Vale. Por aquí non haberá unha fogueiriña. Toda flama. Hostia. ¡Hostias! Agora eso sí porque estaba outro dando vueltas. Me cago en Dios. Sí, eu tamén vou marchar agora. Porque non sei que me da a min que ese combate vai me levar un chisco. Entón nada, deixámolo por aquí. E deixámolo por aquí. Vou sair. 5 horas e media levo. E vamos confirmar se todavía está o de mañá. Sí, vale, entón lembrade. Mira, aparte mañá tedes sesión triple connosco. Tedes ás 10 da mañá con Antón o Mass Effect 1, aí as aventuras da Cela. Ás 4:30 vai xogar con Adrián Antón a Elden Ring. O Adrián vai xogar con Antón. E ás 10 tedes a min con Dark Souls 3. É dicir, tedes sesión de Miyazaki por partida dobre e unha por parte de BioWare. Entón iso, vámonos mañá ás 10 da mañá con Antón, ás 4:30 con Adrián e Antón e ás 10 da noite comigo. E iso, vámonos mañá. Sede felices, portadevos ben, esas cousas que se din. Deica.